Quero empezar por manifestar que manteño as miñas emendas a este proxecto de lei e que votarei desfavorablemente ao mesmo. En primeiro lugar, porque a rebaixa do IRPF é unha medida electoralista que nin é o momento de facela indiscriminadamente nin favorece máis aos que menos teñen. Eu propoño unha escala de 12 tramos no lugar de 7 e onde quen máis gañe, máis aporte. Manter uns servicios públicos de calidade require obligatoriamente que a administración recade a través dos impostos. Esta contribución da cidadanía debe ser solidaria, por iso, quen máis ten, máis debe aportar. É a única maneira de garantir a igualdade de acceso de todos e todas a uns servicios públicos gratuitos, universais e de calidade. É incomprensible unha medida deste tipo nas... Hai un rebumbio, presidente. É incomprensible unha medida deste tipo na situación económica e social que vive Galiza, se non é baixo un prisma electoral. En 2009, a poboación activa de Galiza era de 1.319.600 persoas. Seis anos despois, é de 1.262.400, 57.200 persoas menos. En 2009, había en Galiza 1.153.000 persoas traballando. Seis anos despois, hai 143.000 persoas menos traballando. En 2009, había casi 200.000 persoas traballando na industria. Hoxe hai 162.000, 37.000 postos de traballo menos no sector industrial. En 2009 había 167.000 persoas desempregadas. Hoxe hai 253.000, 86.000 persoas máis. A pesar de perda de poboación activa. A taxa de paro en 2009 era do 12,6%, hoxe é do 20%. En 2009, o número de persoas paradas de longa duración estaba en torno a 45.000, hoxe está en torno a 154.000. 70.000 traballadores e traballadoras galegas por conta allea perciben unha retribución anual inferior a 5.000 euros, é dicir, un soldo mensual de 351 euros brutos ao mes, por debaixo do salario mínimo interprofesional. 83.500 traballadores e traballadoras galegas perciben un salario bruto anual inferior aos 10.000 euros anual, é dicir, inferior a 700 euros brutos ao mes. Un de cada cinco traballadores e traballadoras galegas por conta allea, é dicir, o 20% sofre pobreza laboral. É dicir, o seu salario non cubre as necesidades básicas humanas, vivenda, alimentación, saúde, hixiene, enerxía, auga, impostos. 100.000 galegos traballan a tempo parcial por non achar un traballo a xornada completa. As mulleres teñen tres veces máis posibilidades de sufrir pobreza laboral. No tramo dos soldos máis baixos, segundo a EPA, o 27% das persoas leva máis de 5 anos neste emprego, o que quere decir que a pobreza laboral está enquistándose no noso país. O persoal público da Administración Galega segue a padecer os recortes que vostedes aprobaron e que prorrogan os orzamentos do 2016. O persoal de SEAGA segue condenado á miseria laboral. O persoal investigador condenado á precariedade e á inseguridade laboral. As persoas que necesitan apoio social esperando meses e meses pola risga. Polo tanto, eu creo que hai suficientes motivos, suficientes necesidades e suficientes emerxencias sociais neste país para non rebaixar impostos indiscriminadamente e para que eses impostos sirvan precisamente para amparar os dereitos destas persoas máis vulnerables, para cubrir as súas necesidades básicas. Pero non, o Partido Popular decide que se aten bastantes cartos que pode seguir negando, como negan os orzamentos, axudas á enerxía, axudas para libros, vivendas sociais, medidas en violencia de xénero, pode seguir co recortes nos salarios dos empregados e empregadas públicos, pero rebaixa, lle sobran cartos, rebaixa os impostos. Esa é o compromiso social que teñen vostedes.
Ese é o seu compromiso social. Podería seguir citando situacións que justifican a irresponsabilidade da rebaixa impositiva que vai aprobar o que xa aprobou o Partido Popular. Porque o que deixarán de aportar as rendas máis altas non poderá ser investido nos problemas sociais citados. Pero non só hai rebaixa de IRPF, tamén no imposto de sucesións e doazóns, no que eu propoño na miña emenda unha nova escala na que para os imóbiles de valor superior a 500.000 euros a porcentaxe de reducción sexa a cero. Calquera vivenda que teña un valor superior a 500.000 euros ten algo de luxo, de situación privilexiada ou de algunha condición que lle fai chegar a este prezo. Ademais, a reducción só se aplicará, según ven no proxecto de lei, no caso de matrimonio, excluindo as parellas de feito, opción legal que ten calquera persoa. Tamén exixe a convivencia coa persoa causante do feito, do dereito, non recoñecendo que moitas persoas, maioritariamente mulleres, por motivos de tamaño de vivenda ou outros, residen nun fogar pero atendéndoos. Mulleres que van diariamente a asear a persoa dependente, facerlle o xantar, darlle a medicación, facerlle as curas e despois volven ás súas casas a facer o xantar, fregar, atender a menores. Esas mulleres non poden acollerse a ningún beneficio fiscal. En canto ás autorizacións interurbanas de taxi, manteño a miña emenda 9 que pretende outorgar autorización interurbana no caso de transmisión intervivos cando se dan situacións de invalidez sobrevida. Para moitas familias este é o único medio de vida, polo que de darse o caso dunha invalidez sobrevida ao titular da licenza, esta debería poder ser obxecto de transmisión a outro membro da unidade familiar ou a outra persoa interesada na mesma. Tamén manteño a miña emenda número 10, que entendo ven a dar sentido ao texto da ponencia que prevé o cumprimento do título 9º da Lei 3/2012 do Deporte de Galiza quede en suspenso ata que Galiza dispuña con carácter efectivo dun corpo de policía autonómico e conte con competencias estatutarias en materia de protección de persoas e bens e mantemento da orde pública. Co cal entendo que é unha lexítima aspiración deste goberno que Galiza conte con competencias nesta materia. Por eso a miña emenda insta a Xunta a reclamar as mesmas. E que este proxecto de lei non está pensado para as persoas máis vulnerables, queda tamén plasmado no rexeitamento da miña emenda 11, que engade un novo artigo 29 en relación á protección dos e das menores, que diga en cumprimento das competencias da Xunta en relación á tutela de menores desamparados e desamparadas, o Goberno galego promoverá actuacións tendentes a garantir os dereitos dos e das menores e a diminuir as situacións de risco, desamparo, pobreza ou marxinación en que poidan atoparse, proteger e tutelar os menores en situación de risco ou desamparo, así como dotar de máis medios materiais e humanos as equipas de menores, as equipas de acollemento, de adopción e de psicólogos itinerantes, e crear un servizo de gardas localizadas nas equipas de menores os domingos e festivos, así como os días laborais a partir das 3 da tarde hasta as 8 da mañá, xa que solo funcionan en horario de oficina. E que a Xunta establezca as medidas necesarias para reducir a utilización do recurso de internamento e potenciar medidas menos interventoras, especialmente o acollemento familiar e atención de día. Non entendo por que o Partido Popular rexeita esta emenda que só pide a protección dos menores e das menores e cando ademais rebaixan os impostos porque lle sobre cartos, pero non estamos dispostos a reforzar as equipas de atención a menores nin de protexer os menores contra a pobreza, por exemplo. Tamén rexeitou o Partido Popular a emenda número 12 que engadía un novo artigo 29 ter sobre medidas en relación coa violencia de xénero. Medidas como que a prestación económica ás mulleres vítimas de violencia de xénero teñan unha duración de 18 meses ampliable al 24, e iso cae abondo cartos, que esa cantidade sexa igual ao salario mínimo interprofesional e que se otorgue nun prazo non superior a 30 días. Que sexa concedida de forma inmediata e preventiva. Non ten sentido poñer as mulleres en risco mentras esperan a que se lle conteste. É preferible dala
preventivamente e se despois non se cumplen as condicións reclamar a súa devolución, pero hai que protexer ante todo as mulleres. Polo tanto, debería de ser inmediata. Que o plazo de presentación de solicitudes ese a todo ano e que se retiren as axudas a centros escolares que segregan en función do xénero para destinarse dita cantidade a loita contra a violencia de xénero, donde farán moito máis por esta sociedade. O Partido Popular pudo aceptar algunha destas emendas, pero rexeitou todas. Chegou a recuperación, os brotes verdes florecen, baixan os impostos, pero non hai diñeiro para protexer a vida dos menores nin dos nenos e nenas. Por un lado, o discurso, polo outro lado, os feitos. Yo decía onte, non acompañan as medidas que toman o discurso que vostedes teñen ante a sociedade. Acepta a transacción proposta ao artigo 32, pois entendo que o incumprimento da obriga de facturación en base a consumos reais das compañías eléctricas debe constituir unha infracción grave e a súa reiteración unha infracción moi grave. Celebro que se aceptara esta emenda, inda que sea transaccionada, porque graves son tamén as consecuencias que producen as lecturas falsas. Moitas familias poden ter problemas para pagar a factura da electricidade por mor dunha mala lectura, podendo chegar a serlle cortado o suministro. En canto ao fomento da fusión de municipios, medida estrela do Partido Popular, manteño a miña emenda número 18, xa que non se entende que por unha banda se fomente a fusión de municipios e por outro dispense o concello resultante da fusión da prestación de servicios mínimos obrigatorios que pasarían a ser xestionados pola Deputación. O PP non é moderno, non é actual, xa o sabemos todos. Eso está claro. Quedou claro nestas eleccións o Congreso. É unha desas anacronías que ten o Partido Popular coa cidadanía e a súa insistencia na defensa das deputacións, ata punto de permitir o dereito de pernada nas mesmas, convertendo unha institución nun señorío medieval. Pero tamén insiste o Partido Popular en non contar coa intervención dos sindicatos nos temas que afectan as empregadas e empregados públicos, polo que rexeita a emenda 19 que pretende a negociación da nova RPT coa representación legal dos traballadores e traballadoras públicos dos concellos que, de ser o caso, se fusionen. En canto á disposición final segunda, o Partido Popular rexeitou a emenda 21 que pretende garantir os dereitos dos e das traballadoras non afectados polos artigos 88, 89, 91, 92 e 94 relativos aos dereitos de maternidade, paternidade, lactancia, etc. A miña emenda insiste en que o dereito a un permiso exercido por unha persoa non pode conculcar o dereito de outras. É dicir, os permisos establecidos nestes artigos deberán ser cubertos con contratos de interinidade e non con sustitucións do propio persoal. O proxecto de lei, ademais, manter en vigor as medidas de recorte de dereitos ao persoal público recollidos na Lei 1/2012, que chamase de medidas temporais, pero claro, temporal pode ser un día ou un século. O que está claro é que a temporalidade vai se alongando demais. Pero o PP saca peito e fai gala de incrementar o salario do persoal público o 1%, mentre rexeita a emenda 22 que pedía a supresión da disposición final terceira. Así lles foi o domingo. Esa disposición adicional terceira pedía a derogación da Lei 1/2012. Tamén foi rexeitada a emenda 22 que pedía a supresión da disposición final cuarta que pretende manter baixo control do Partido Popular a compañía de Radio Televisión de Galiza na próxima legislatura, ocorra o que ocorra nas vindeiras eleccións autonómicas. En resumo, votaré en contra deste proxecto de lei porque considero que non dá resposta ás necesidades urxentes que hoxe ten Galiza, porque considero unha responsabilidade a rebaixa fiscal que se introduce, que ademais de inxusta para os propios contribuintes, é inxusta para aquelas persoas que non fan a declaración da renda, que están exentas porque non teñen ingresos. E esas van a ser as persoas máis prexudicadas coa súa modificación de escala de IRPF e a súa rebaixa de impostos. Polo tanto, non espero que vostedes recapaciten, non espero de vostedes políticas sociais e, polo tanto, votarei en contra deste proxecto. Nada máis. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario de...